Pois sí, xa están aí as feiras do abril de Val do Dura, en Benvibre. Unha cita, vamos a aquí a xente que nos está vendo en Facebook e en YouTube. O programa, amplo programa, que podedes coñecer entrando nas redes sociais do Concello, na web do Concello e tamén, por suposto, en radiolidersantiago.com e nas nosas redes sociais. Imos a falar precisamente de como van transcurrir estas feiras do abril 5, 6 e 7 deste mes, o programa de 2025. Temos un convidado que xa estivo aquí, outro que non, o alcalde do Concello de Val do Dura, o alcalde lle damos a benvida, Diego Luis Díaz, benvido novamente a este estudio. Boas, que tal? E hoxe veu en compañía do seu tenente de alcalde, Antonio Negreira. Bos días, Antonio. Moi bos días. Benvido a este estudio, Gracias. Benvido. O alcalde xa veu, pero vostede dixo, ten que vir o tenente de alcalde tamén para falar da historia. Pois aquí estamos. Moitas gracias. Todo listo? Todo preparado. Preparado, quedan que? 2 días? Queda xa un día, porque Bueno, nós imos xa un día por diante casi. Temos todo listo, mañán, quedarán os últimos preparativos, xa está todo que é a carpa montada, esperando a chegada dos artesáns que se van a ubicar no centro do pobo, como ano pasado repetimos a ubicación de achegar pois estas feiras tradicionais do noso concello ao núcleo principal, para tamén pois que a hostelería local se poida beneficiar. E deste xeito pois arrancará así o sábado, a partir das 10:30 estará aberto o recinto de feira, ás 12 é a inauguración con actuacións do noso grupo local de baile, canto, regueifa. Sí. E a partir de aí, pois, un montón, como xa viñestes dicindo, pois, de diferentes propostas que temos. Antonio, é un deses eventos singulares que fai que Benvibre, o Concello de Val do Dura, teña efervescencias, unha cita importante dentro do calendario anual de feiras, non tedes unha feira dominical, non tedes unha feira... Sí, tedes. Sí, sí. En Benvibre, concretamente. Sí, temos unha feira o primeiro luns. Primeiro luns, vale. De cada mes e o terceiro martes. Vale. A máis importante é a do luns, pero siguen existindo as O dúas. sea, todos os luns primeiros de mes e todos os martes terceiros de semana. Sí. Como este luns, por exemplo, que tamén é luns primeiro de mes, Claro. Por eso o que é a festa empeza eses 2 días antes, e o luns é o que é a festa emprada, e además no campo da feira, donde se fai tradicionalmente a feira dos primeiros de mes. Que significan esas feiras? Máis alá das feiras do abril, que punto de reunión, punto de comercio... As feiras de abril estamos falando dunha feira moi tradicional, que ven de tempos atrás, por tanto é un recoñecemento tamén a todo o que se fixo antes, pero como toda a feira é un lugar para mostrar, e desde logo temos que mostrar o noso concello, non? Que pois tiña feiras todo o ano, pero a feira de abril sempre se celebrou en 3 días, de luns, martes e mércores. Agora pasou a fin de semana por razóns de que a xente poida asistir. Entonces é un muestrario excelente pois do concello, e aí entra pois todo o que estamos dicindo, non? Pois desde os sectores produtivos, desde o gastronómico, desde a promoción da nosa paisaxe, do noso turismo, que ten unha dimensión moi grande, e tamén eu creo que é unha feira de contorna, é unha feira tamén de Compostela. Val do Dura está moi vinculado a moitísimas persoas de Val do Dura xa ten actividade en Compostela, e desde logo son moitas as persoas que baixan, en este sentido, pois, vai máis alá de Benvibre e de Val do Dura, que son tamén de contorna e de... É un pouco dignificar tamén o rural, mostrarse abertos, onde a gandeiría tamén ten un peso importante, non? O que é o rural en sí mesmo. Sí, claro, nós somos un concello que ten pois, unha importancia nestes sectores, tanto na agricultura como a gandeiría, e polo tanto pois queremos tamén enfocar, xa está así un pouco orientado, non? A promocionar, pois neste caso temos unhas exhibicións, como ven sendo xa tamén tradicional, do que é a vaca cachena, que é unha vaca que, ademais de, xa digo, de dedicarnos á gandeiría, en diferentes parroquias temos importantes granxas, pois hai un criador desta especie que é, pois, digamos, un poquinho máis característica, que a vaca cachena, e teremos esa exhibición, ademais de cabalos, ademais que tamén se chegarán ao propio domingo. Podemos ir repasando, se vides con tempo, podemos facer un repaso á xornada do sábado. Comentaba que o mercado de artesanía arrancará ás 10:30 e ás 8 da tarde, a inauguración das feiras do abril
con esa actuación de Regueifa. Non son as feiras con pregón, non? No, facemos unha pequena inauguración, acto protocolario, un ademais. acto protocolario que asisten pois os alcaldes e alcaldesas da contorna. Neste ano acudirá tamén a subdelegada do goberno para, bueno, para ese inicio, pero o que buscamos máis que nada é que arranquen as feiras canto antes, poder disfrutar inmediatamente despois. Este ano tamén temos unha degustación de petiscos locais, precisamente con vaca cachena, pan de Val do Dubra, que tamén é algo que temos que destacar, que vai vinculado tamén co que se fai o luns, non? Tamén se fai esa degustación tanto da vaca como da empanada de Val do Dubra, que tamén xa é algo pois que se ven desenvolvendo nos últimos anos. E a partir de aí pois temos os talleres, e pola tarde, o sábado, hai algo que digamos que é máis novedoso, que está tendo moito éxito e que está a xente totalmente emocionada, a xente do Pau tamén, que é ese desfile que se vai a facer para exhibir unhas xoias que se elaboraron pois hai unhas semanas a través dun obradoiro de ourivería que se fixo no Concello. Fíxose no Concello, impartiuno a Uribe Susi Gesto, de aquí de Compostela. Entón, pois, con un obradoiro... un desfile de xoias. Un traballo que se fixo con colaboración de Artesanía de Galicia. E entón vais a exhibir ese traballo que fixeron as veciñas e veciños, colaboraron os centros educativos, o centro tamén Avante, bueno, son unhas xoias colaborativas. Entonces, tamén van a ser os modelos e as modelos vai a ser xente de Val do Dubra, o cal fai que a xente se implique moito máis, e vamos a combinalo con cestería local, porque temos, aparte que hai unha señora, Sara, que se dedica moito do seu tempo á elaboración de cestos. Hai un grupiño de xente, además, que está funcionando ahora, que se reúnen pois para aprender e para tamén facer. Entón, eso vai a ser o máis destacable ou o máis novedoso nesa xornada do sábado, que culmina con orquesta. Un tardeo, pon aquí, pon tardeo. Un tardeo, sí, porque ahora está de moda o tardeo, vamos a apostar polo tardeo, así convivimos todos mellor, música... Vale. A xornada do sábado, que seguramente será multitudinaria, como digo, con este desfile de xollería, onde pois os veciños e veciñas se involucran e teñen ese nerviosismo que penso que tamén bonito vivir nas feiras do Abril. Chegamos á feira do domingo, ao día do domingo, que temos o domingo? Pois o domingo é o día que hai a exposición de gando, destas vacas cachenas, tamén veñen bastantes cabalos que veñen tamén de Proxecto Home, que son as instalacións que están, aínda que moita xente o descoñece, pero que están ubicadas en territorio de Obrés, internadas. Temos tamén unha colaboración xa desde o ano pasado con eles para que nos acheguen os seus cabalos, ponis. Vai haber, bueno, bastante variedade. Bueno, además deso temos tamén uns cabaliños, ahora mesmo non recordo o número, porque son 10, para facer unha ruta cabalar guiada con un monitor para que calquer persona, sepa ou non sepa, poida dar un paseo pola nosa contorna. Tamén sea unha opción de dar a coñecer, que eu creo que de todo o que estamos falando e da posta en marcha para, además do disfrute das dubresas e dos dubreses, unha parte moi importante destas feiras e de todo o que levamos facendo como goberno neste tempo é esa promoción de Val do Dubra para que a xente que non o coñeza o sinta ao lado, poida chegarse a nós e poida incluso ver como un destino para vivir, que é o que intentamos tamén buscar. Despois tamén temos, sin desviarme, o tema do simulacro de Protección Civil, que este ano, bueno, pois digamos que a agrupación estivo traballando intensamente, está moi mobilizada despois de ir a Valencia a axuda cos desperfectos que causou a Dana. Entonces, pois que propuxeron este simulacro que tamén se fixera xa hai anos no contexto das feiras, recuperase este ano, todos tamén están preparando, ao final, cando se involucra a xente, eu creo que é cando mellor funcionan as cousas. Xa está prácticamente todo listo, tuvamos onte a xuntanza de coordinación para que todo saia, como me decían eles, casi perfecto, porque o perfecto de todo non pode sair, os simulacros están para iso. E despois, pois xa temos a sesión Vermú co noso trío local Alborada, que son coñecidos na comarca, eu creo que xa en Galicia, despois de tantos anos de música polas verbenas, tiñemos que contar con eles, sí ou sí. Quitamos a música a estas feiras,
Claro, son parte fundamental, fundamental. Este conxunto local é importante porque xa digo, levan moitos anos de traballo e bueno, son unha peza pois xa fixa desta festa, non? E despois pola tarde, para pechar o domingo, temos unha exhibición de agility no que é na área recreativa ao lado onde se atopan instaladas as carpas, que isto tamén é a primeira vez que se fai. E ademais vai a facer bo tempo o domingo, sábado eu creo que vai a facelo, estamos aí mirando, pero eu creo que vai a facer bo tempo. E o luns tamén vai a facer, o sea que vai a permitir que todo se desenvolva con total normalidade e que se poidan celebrar todas as actividades, sobre todo aquelas que están previstas para o aire libre, non? Vale, depois engadimos o luns 7 de abril. O luns, exactamente, que xa é a feira, como comentaba antes Antonio, de primeiro de mes, que digamos que de todo o ano sería a feira máis importante. E, bueno, temos sempre vai haber polbeira, tanto no núcleo de Benvibre os días sábado e domingo, como no campo da feira o lunes, con, xa digo, ese día a pulpeira tamén elabora pratos con vaca cachena, festa da empanada, bailar, papar e disfrutar. Remate de festa. Xa boa. Antonio, tenente alcalde de Valdodura, isto move a economía para un comercio, para un sector, para unha zona rural. Bueno, os dous, tedes cifras un pouco do que move, do contexto de asistentes, de un pouco cifras. É complicado, non? A ver, a verdade é que son unhas feiras que tradicionalmente atraen a moita xente, non? E é unha feira que vai máis alá do que é o recinto de exposicións, que o feito de metelo por dentro do pueblo demostra eso, pero sobre todo é un lugar de encontro tamén donde un sector industrial como o noso, que a veces non está exposto dentro do recinto, pois falen entre eles, conecten, expoñan o mesmo sector gandeiro, punto de encontro, sí. Que está exposto unha pequena demostración na feira, pero o sector gandeiro, que comentábamos antes, é o motor económico de Val do Dubra, con as explotacións de primeiro orden e punteiras, e tamén é un encontro son días para estar visitando as localidades, para ver a fervenza de Rexedoiro, o Castelo de Portomeiro, o Picoto de Rial, que son lugares que habitualmente non vas, e todo eso é o que dinamiza, non é tanto mellor o que se moviliza na feira, que é importante, as feiras son para facer transaccións económicas, evidentemente, pero deixan un pouso arredor que é o que lle dá sentido e que axudan tamén a ir pensando o que tes que facer no futuro. Isto é algo consolidado. Tamén yo pregunto moitas veces a xente de Arzúa, que se celebran os días 8 e 22, da igual o día da semana, trasladalas ás findes de semana, sumaría, engadería, non se pode mover a tradición, como? Eu descoñezo en que momento se fixo o cambio de data de pasar de luns, porque inicialmente era luns, martes e mércores, sendo martes creo que o día máis potente das feiras. Eu descoñezo, a verdad, non teño datos de en que momento se fixo este cambio, ten que haber moitísimo tempo no que se fixo. Eu creo que as condicións pois actuales nas que os traballos se desenvolve pois en xornadas semanais fan que houbese que buscar esta ubicación. Antes pois eran a xente sí que se dedicaba única exclusivamente á gandería e agricultura, pois entonces intentarían organizar o traballo de outro xeito para ter eses 3 días de feira e festa. Pero bueno, isto non sei se Antonio ten algún dato así máis concreto. O cambio non é moi vello. Foi cando organizaron os empresarios as feiras, falamos da feira de abril, e non é, pois debe ser sobre 15, 20 anos. Tradicionalmente se facía luns, martes e mércores, despois pasou a luns e martes, que era festivo o luns, e o martes había a festa da empanada e a saltación e no que decías en relación ao cambiar as feiras, o luns por festivo e tal, tense baraxado, tense comentado moito, en toda a contorna hai moitas actividades o domingo tamén, entonces que veñan os tendeiros, que veñan os expositores dificulta, despois
bueno, a tradición tamén ten o seu Tamén, peso, tamén ten o seu peso, a veces mellor non, Tamén. a veces mellor non tocala, pero bueno, eu creo que habría que darlle unha volta, sobre todo a do martes, porque está tendo Sí, pouco moi baixa peso, afluencia, sí. pois a afluencia incluso non é atractiva pos expositores, non? Entonces, pode ser revisar aí temos que Sí, darlle eu creo que unha volta e está demandando. Bueno, pois as feiras do abril teño ganas, porque lembro, antes se facían nunha especie de polideportivo no que é na zona da entrada, agora xa, insisto, que hai un cambio de ubicación e demais, máis metido no meollo, No medio onde e medio. penso que foi un acerto. Imos estar coas nosas cámaras e coas nosos micros disfrutando do seu concello, se nos deixan pasar. así me gusta, faltaría máis No, invitados. ali estaremos. Depende da Ponte de Portomouro, podedes pasar. Pois ali estaremos. Podedes pasar seguro, vamos, non hai problema. Por certo, falando de Portomouro, que houve unha reunión. Houve unha reunión precisamente con infraestructuras para intentar mellorar ese entorno, parte do concello. Antonio xa metiu o tema da ponte Sí, para cambiar no, de tema. por eso. Deixou máis así, Claro. Como foi esa reunión? Que tal coa conselleira de infraestructuras? Que pensa que pode sair de aí, alcalde? Bueno, nos mantivamos onte unha Estaba presente xuntanza. tamén Antonio, sí, non? sí, fomos os dous acompañados tamén de un enxeñeiro que nos asesora en estes temas. Bueno, mantivamos unha xuntanza para expoñer cales son as cuestións máis importantes que temos en relación con esta consellería, para centrar, que a veces creo que é interesante, non? Para non ir con miles de ideas, que como lle dicía a conselleira, pois sempre que un vai á Consellería de Infraestructuras e Vivenda podería pedir moitas cousas, pero intentamos centrar a cuestión en Portomouro e nas diferentes cuestións para a súa mellora, unhas planteadas ou entendemos que deben de ser atendidas con máis urxencia, e outras que deben de ser ideas a medio plazo para dotar de maior seguridade ese tramo, non? Entón, bueno, chegamos a diferentes conclusións. A primeira é que o Concello vai a elaborar unha memoria para trasladarlle á Consellería de Infraestructuras para das necesidades da necesidade concreta do núcleo de Portomouro, de como podemos dotar de maior seguridade vial ese tramo, porque é un tramo un tramo ademais que polo que transcurren 6.000 vehículos diarios en datos do ano 2022, é unha barbaridade de vehículos, dos cales 400 son camións de moita tonelaxe, unha zona moi estreita, entón, pois, sendo responsables, o Concello ten que poñer en riba da mesa unha proposta para mellorar a seguridade. Mellorar o entorno, darlle tamén unha nova imaxen a Portomouro, eu creo que é unha necesidade, entonces vamos a elaborar esa memoria. Ten algún plantexamento xa Hai plantexamentos iniciais, pero temos que concretalos. A súa viabilidade e demais, non? Sobre todo, poñelo en papel e volver a reunirnos de novo. Comentamos tamén a necesidade precisamente da ponte de Portomouro dunha revisión dese mantemento necesario, da limpeza que necesita, porque xa digo, pois o paso que temos que nos une coa capital de Compostela, de Galicia, perdón, non só a nós, sino a moitos concellos que están máis ao norte que nós, entón pois temos que revisar tanto o estado, xa digo, como a limpeza e mantemento, e un pouco a medio plazo, pois esa dar unha alternativa ao tráfico precisamente para poder sacalo do que é unha zona tan xusta para unha carretera autónoma. Hai opcións? Teríase que abrir unha nova infraestructura? Sí, son opcións complexas, que económicamente, pois lóxicamente, novo vial que quite o paso polo centro. Este é un planteamento que non é novo, intentouse xa con diferentes propostas en diferentes ocasións, porque é unha necesidade. Refírome, non é que sea unha idea que saquemos nós agora, non, de bombero, non, é unha necesidade que hai que atender, que ven de lonxe, pois ven de hai 30 anos, eses planteamentos xa houbo, xa digo, con diferentes alternativas. Hai diferentes ideas, nós tamén estamos abertos a falalas, son carreteras autonómicas, tanto a que ven dende Santa Comba, como este tramo de Portomouro, como a que enlaza despois a Roxos, que tamén está entre dúas carreteras de Diputación, ten moitos vehículos, os datos están aí, eu creo que necesita pois que se lle preste atención,
pensando ben, nós estamos abertos a ver as posibilidades que haxe, sempre cando sexan beneficiosas para o noso concello. Bueno, pues penso que é interesante, estamos falando de seguridade, estamos falando de necesidades, seguridade... de unha necesidade... Sí, non é nada... primordial. En que máis están traballando? Por certo, como vai o pacto, Antonio? Bueno, pues, Porque vostede de Anova, foi sí, cabeza de lista de Anova, David Luís, o Partido Socialista. Como vai ese pacto? Non escoita o alcalde, pode ser. No, o alcalde pode escoitar, os pactos son sempre entre dúas forzas, lógicamente, e como pues, son sempre pactos complicados, lógicamente son dúas visións de por eso nos presentamos en listas diferentes, claro. Pero que chegado o momento que os resultados son os que son, pois hai unha capacidade para entenderse, temos 3 concelleiros cada grupo, e estamos, pois, fixemos un pequeno programa para sacar adiante, ¿no? Para sacar adiante. Estamos pois traballando dentro do que me parece aceptable, cos conflitos lóxicos de toda e que é bo, porque o conflito evidentemente é o que dinamiza un concello sempre que haxa acordo e consenso. Nese aspecto eu estou satisfeito, sempre mellorable, pero estou moi satisfeito. Creo que está dando resultados de eficacia no que é a xestión municipal, que hai anos que non se dá, a veces por minorías, outras veces por pasividade dos gobernos, outras veces por falta de proxecto. Eu creo que hai un proxecto que está ilusionando e que está dinamizando algo que viña parado desde fai tempo. Cales foron eses puntos, alcalde, máis urxentes desa asinatura do pacto? Eu creo que o primeiro era tomar coñecemento de onde estábamos gobernando, que era o que tiñamos que facer. Encontrámonos un concello a nivel de contratación de obra pública moi parado, tiñamos unha necesidade de rescatar eso e poñernos a traballar con urxencia, así o fixemos e seguimos facendo. A nivel de xestión, eu comparto con Antonio que ainda que moitas veces desde dentro che impida ver un pouco como vai funcionando, eu creo que sí que estamos sendo capaces de darlle unha volta á xestión, de lograr esas melloras na xestión, de ver avances pequenos, porque as circunstancias dunha administración que leva tempo parada pois fan que sexa complexo tirar adiante. Dotámonos duns orzamentos que vamos a traballar xa inminentemente, por razóns de organización. Agora hai unha habilitada nacional que nos permite traballar con un poquinho máis de axilidade. Vamos a intentar dotarnos de outros orzamentos de novo, pero xa temos os anteriores que se axustan á realidade despois do 2021. Temos o polígono industrial, eu creo que agora sí, a piques de adquirir os terrenos, creo que en 3 meses vamos a poder ter esa noticia en riba da mesa de que os terrenos do polígono industrial son xa propiedade do Concello de Valdedubra, e traballando tamén pois no que é a xestión diaria. Eu creo que se conseguiron melloras, creo que tamén a xente as percibe, hai un clima de normalidade absoluta, cousa que é tamén moi positiva. A xente do noso Concello vive tranquila, o Concello responde, pois, obviamente, como decía Antonio, cando hai un pacto de goberno, pois, evidentemente, pois, ten que haber discrepancias, o cal é bo, porque tamén se forza, non, a que a maquinaria funcione mellor e que funcione máis, si cabe, pero sin perder de vista o que temos e a responsabilidade que temos a que nos deron as nosas veciñas e veciños, que era dar unha alternativa a Valdedubra, esa alternativa ten que ter unha estabilidade, e así está sendo, con todo o diálogo e debate que é necesario, obviamente. Penso que en cidades ou en concellos máis voluminosos de tamaño en cuestión de habitantes, pois non será tan habitual, pero cantos habitantes ten Valdedubra? Andamos polos 3.700. 3.700. Sí. Permite un pouco máis, non direi facer casi que actuacións á carta, pero atender, non, un pouco as demandas dos veciños e veciñas en un contexto, non direi persoal, pero... É difícil. É complicado, aínda así é complicado. Aínda así é complicado. Probablemente... Pero supoño que non piden nada estrano a un concello, un veciño ou veciña, non? Será todo moi lógico. As peticións son lóxicas, claro, sin dúbida, pero atendelas a todas é difícil. Eu recoñezo que probablemente sea das cousas que máis
frustración che causa en algún momento, a incapacidade de atender a todo, como é lóxico, e despois tamén os tempos. Aí vou eu. Esos tempos desesperan moito porque unha cousa pequena lévanos moito, a nós e a calquera administración facelo. É verdad que atender a todo é complicado, por iso temos que, para iso estamos nós, para priorizar. Eu creo que non, que eso é unha ventaxa, pero é un inconveniente. O sea, en política, lógicamente, tens que estar para aquelas necesidades que son sentidas e que son sentidas dun xeito individual e que son sentidas pero que a veces, lógicamente, non corresponden ao proxecto que necesita de transformación un concello. E iso a veces te pode atar. Entonces, ese asunto de política á carta, sí que hai que traballar ao lado do que sinte a xente, pero de hecho hai que ter un proxecto, porque senón podemos quedar en cousas que non transforman. E iso é o que ten que asumir. E a veces saber decir que non, e facer política e moitas veces en favor... Sí, que moitas veces esas ideas a longo prazo gañan, ou a medio prazo gañan unha resposta, non? E incluso a favor de quen está pedindo outra cousa, de quen está pedindo outra cousa. Exacto, un proxecto, e iso é fundamental. Un proxecto. Así entre mans, algunha obra, servizo que teñades, ou que estés traballando, ou que este a piques de ser unha realidade? Ahora mismo está a piques de ser unha realidade a obra da Telleira, que é unha obra que este goberno, xa atopou xa un proxecto, tuvemos que facer unha modificación para poñer, si cabe, máis en valor ese entorno, recuperalo, é unha obra que poderedes vela todos os que vos acheguedes a Val do Dubra este fin de semana, porque queda na entrada de Benvibre, esa famosa chimenea de entrada, esa zona xa ten outra cor. Anunciou aquí que iba a cambiar algo, xa pasou. É unha realidade, si, está sin rematar, quedalle un par de meses. Despois queda o adecentamento exterior. Xa digo, existía un proxecto xunto con un préstamo. Este goberno, tivo que collelo, darlle unha volta para poder precisamente destacar unhas turbinas que apareceron na propia limpeza, porque fixo o proxecto sin contemplalas. Entonces, precisamente para rescatar, digamos, deixar á vista o que realmente ten importancia, non? Esa recuperación que queríamos lograr está prácticamente listo. Eu creo que eso vai a ser unha obra que vai a darlle, obviamente, ao noso núcleo principal outra cara. Seguimos traballando, que agardamos, espero que a Diputación así o poida ter a ben, que canto antes poder ter xa en marcha o proxecto da intervención da mellora da seguridade vial no núcleo de Benvibre, que, ao igual que en Portomouros, son cuestións moi diferentes, pero ambas necesarias. Sí. E son un pouco así de calado, a marxen de todas as obras que imos facendo e que temos aprobadas xa nun concello pequeno a través dos plans de obras da Diputación maioritariamente, non? Entonces, xa digo, tiñamos moito pendente, fomos traballando, estamos tendo un ritmo de contratación bastante intenso e nas próximas semanas así o será, para poder facer o máximo que se poida neste ano e seguir traballando. Perfecto. Esqueceulle algo, alcalde Antonio? Non, máis ou menos vale. Líneas de logo. Pode ser, se me pasa, non teño o volumen de obras, de logo, hai que destacarlo, porque tamén hai que reconocer que tiñamos os 4 plan de obras anteriores sin executar, os 4 plan de obras, lo cual significou, lógicamente, un esforzo, en contratación e poñerse ao día, e hoxe estamos xa contratando plan de obras nosos, o sea, co ritmo de obras é bo. Lógicamente, eu creo que a travesía, que é unha historia de Benvibre que vende atrás, vai ser o gran proxecto, que foi un dos puntos do acordo fundamental de goberno, viña xa da época anterior miña, e agora se retoma, e eu creo que vai ser unha transformación grande, e además unha absoluta necesidade. E despois, lógicamente, atender as demandas dos veciños, estar ao lado seu, e non perder nunca o proxecto, non? Eu creo que en eso estamos de acordo, hai un obxectivo máis ou menos compartido, e, por tanto, nada máis, invitarvos a feiras, disfrutar... Para ali imos, aparte temos o permiso, Ángela, temos o permiso, podemos pasar de Portomouro. Exactamente. En as feiras do abril estaremos coas nosas cámaras e cos nosos micros para, ir mostrando
tanto na radio como estamos facendo hoxe nas nosas redes sociais, onde afortunadamente nos sigue moitísima xente, pois dar a coñecer e espallar para todos os nosos seguidores pois que ocorre esta fin de semana, o sábado 5, o domingo 6 e o luns 7 de abril en Benvibre, en Valdodubra, unhas feiras do abril que están chamadas pois a que veñan con bo tempo, que penso que non é fundamental, pero sí interesante disfrutar do bo tempo, disfrutar do comercio, da restauración, de todas as actividades que non son poucas, resumirémolas en radiolidersantiago.com para que lle botedes unha ollada. Que nos vemos no seu concello, que hai partido de volta. Hoxe están vostedes aquí, a fin de semana vémonos por ali. Sin problema ningún. Ali vos esperamos e invitar, lóxicamente, a todos os ointes a que poidan vir a Valdodubra. Estamos ao lado de Compostela, somos un destino para ir ás feiras e para vir calquera día, calquer fin de semana a disfrutar das nosas rutas, dos nosos paisaxes e nada, que este fin de semana é unha moi boa oportunidade para coñecer, para disfrutar, para vir a visitar Valdodubra. Temos unha amplia variedade de actividades moi diversas, ademais, para todos os públicos e eu creo que vai a ser, pois, unha vez máis, como van sendo desde xa hai moitos anos, pois, un éxito estas feiras do abril 2025. Pois así o desexamos. Graciñas tamén, Tenente Alcalde. Antonio, grazas. Gracias aos dous por difundirnos. Moitísimas grazas. Graciñas. Pois alcalde, Tenente de Alcalde hoxe de Valdodubra, facendo un oco para chegarse a todos os nosos estudios aquí na capital galega.